Tras o éxito da primeira edición, celebrada o pasado ano, a Comisión de Festas de Exipto repite este sábado na contorna do Centro Social de Banqueiro coa foliada tradicional. A actividade, que arrancará ás 7:30 da tarde, contará coa participación de Xil Barbeira, Ar de Loureda, Vai de Roda, Estroupele, os de Banqueiro, a Dorniña e os da Boina. Enfrente o Centro Social de Banqueiro, na esplanada, a partir das 7:30, gran foliada, serán tradicional, con grupos locais e outros invitados de fora, como ben acaban de decir, máis de 100 persoas participantes. Esperamos a todo o mundo ali, que os veciños e as veciñas se involucren tanto como o ano pasado. Ademais do serán tradicional, para o fin de festa contarán coas DJs Maruxa e Coralia. A organización repartirá bocadillos de luras entre todos os asistentes co obxectivo de bater o récord do ano pasado. Teremos pois unha actuación posterior da foliada das DJs Maruxa e Coralia, que fan unha interpretación de música galega, pero bueno, un pouquiño máis animado para facer un pouco o fin de festa. O noso máximo será repetir o bocadillo de luras. Esta vez esperemos que consigamos que todo o mundo marche co seu bocadillo de luras sen facer moitas colas. Esperamos bater o récord dos 800 bocatas de luras a repartir entre os participantes. Dende o Concello agradeceron a implicación da Comisión de Festas por continuar con esta festa que pon en valor a nosa tradición máis popular.